Ola a todos. A vida cambiou tanto nos últimos anos que ás veces ni nos decatamos e falo das cousas sinxelas da vida. Por exemplo, ter un anaco de pan. Hoxe en día o proceso é moi fácil. Un sae da casa, vai ao supermercado, busca a estantería e escolle entre pan de molde, integral, 7 semillas, precociñado. Pero houve un tempo no que conseguir un molete de pan non era tan sinxelo. Podía levar meses. Primeiro había que sementalo, despois había que recollelo, mallalo, levalo ao muiño, amasalo e cocelo. Total, un montón de meses. Todo ese proceso estaba ligado á terra, á natureza, ao traballo, ao amor, porque moitos romances nacían pois alrededor do palleiro ou no muiño, e por suposto estaba ligado tamén á música. Cada unha desas partes dese traballo acababa sempre igual, con panderetas, con música e con festa. Claro que daqueles tempos as cousas eran distintas. O pan sabía mellor e había tempo para que os maiores lle enseñasen aos pequenos, para que os homes se divertisen coas mulleres. Hoxe imos revivir todo ese proceso, porque un grupo de asociacións do Concello de Valga decidiron organizar o que se chaman encontros interxeracionais. Isto que? Pois que xuntaron os maiores da vila, xente como José do Rato, sacaron os nenos das escolas e leváronos a todos xuntos ás leiras, ás eiras e os muiños, para que os maiores lles ensinasen aos pequenos e participasen en toda a elaboración, en todo o proceso de elaboración do pan, desde o principio, desde a sementeira ata a moenda. O premio, esta festa que teño aquí detrás, na que imos probar ese pan magnífico, bueno, pan, ou rosca, ou empanada, e imos bailar e imos cantar, porque hai un montón de grupos, entre eles as pandereteiras de moldes. A cousa promete, que vos parece? Queredes un anaquiño de pan do bo? Pan do bo e música e, sobre todo, boa compaña, porque unha das cousas que conseguiron os organizadores desta actividade é que a xente se xunte, como antes, porque ao xuntarse o traballo era moito máis levadeiro e moito máis divertido. Anda que o día da festa acaban rendidos, hai que preparar as mesas, cortar as empanadas e os biscoitos e o pan. Así o todo, o traballo de verdade xa o fixeron antes, porque antes de facer este pan comezaron así, na leira, turrando das vacas e do arado de pau, sementando trigo e o millo necesarios para elaborar o menú. Un labor que hoxe xa case non sabe facer ninguén máis que os maiores. Por iso foron eles os encargados de dirixir os máis novos, os nenos do colexio do Concello. E xa veredes que mestres, porque que che aprenda a mallar alguén como a José do Rato cos seus 91 anos de experiencia, como di o anuncio, non ten prezo. Os rapaces pasaron en grande e os maiores tamén. E como premio para todos, comer o froito de tanto esforzo. Seguro que a estes rapaces a empanada lle sabe mellor que nunca. Imos vos decir o menú. Menú, pois tiñamos chourizos ao viño, depois temos tamén empanada de feita con trigo, que hai de bacalao e uvas e tamén de carne, e depois xa para rematar o postre hai rosca máis bizcocho. Todo masa. Todo masa. E que ben se pasa. Pásase moi ben. Contame o primeiro día na leira, porque iso tevo que ser atómico. O primeiro día na leira, xa nos ves a nós perdidísimos, porque non sabíamos por onde ir, e eles dirixindo, dicindo, pende pa aquí, isto tal, as marxas por aquí, este encárgase de Leoña, este fai o outro. E os nenos que cara puxeron? Porque non me podo nin imaginar. Os nenos é igual, descubrir un mundo casi novo. É o mundo de eso, de ver a terra preparada para poder sementar, ir botando o gran, despois na malla igual ver os manles que lle chama a atención, a forma na que eles van petando no trigo. Eu penso que é eso, descubrir un novo mundo para eles que non sabían realmente o que era. Aquí hai de todo, Bueno, xa ves que ten aquí un museo agrícola privado. Vas mirar de cantas cousas tes aquí. Todas son túas. Todos son miñas, Os miñas. Foron da casa.
Das pezas que hai aquí, quizás este é a máis antigua. Esta é a máis antiga de todo isto. O arado de pau. O arado de pau. En vida de miña abuela xa existía ese arado. Da tua abuela Carmela? Da miña abuela Carmela. Lavabas as terras ainda con este, que quedaba, iso era malísimo, que había que andar despois cabajoñas, a desfacelo... O terrón. O terrón, quedaba... Bueno, malísimamente. Pero que isto pesa? Isto levábase... Isto levaba ao lombo eu. Isto levaba eu ao lombo, enganchaba así ao lombo, e collía a vela. Non fagas ahora, Non fagas ahora que se ter un accidente. Agora non son capaz. Agora xa non son capaz. José prestou o seu arado de pau para que a sementeira fose como hai 100 anos. E foi, no? Fíxose con vacas e xa costou atopalas, así que de atopar bois nin falamos. Pero as dúas vaquiñas, a Gallarda e a Roxa, cumpliron ca súa misión impecablemente. Diante delas, o seu dono chamando para levar o rego dereitiño e os nenos sen perder detalle. Despois do arado de pau viñeron o arado americano e a sachadora, innovacións que pouco a pouco ían facendo máis doado o traballo. José ten de todo no seu particular museo, onde foi xuntando o que había na casa para que non quedase esquecido en calquera rincón. E foi unha idea fantástica. Gracias a iso, hoxe teñen aquí o arado e os pequenos poden ver como funcionaba. E non trouxo máis aparellos porque en Valga quixeron que os rapaces viran como se sementaba cando case non había máis cas mans para traballar. Iso sí, para que a leira estivese ben preparadiña a hora de sementar, empregaron un tractor. Aí foron ao moderno, porque xa bastante traballo isto como para ademais ter que levantar os terróns como antes, que a grade e o canizo. Despois de lavar a terra, ten que ir primeiro a grade. Primeiro ten que ir a grade, que é eso que está na parede. Aquela para desfacer a terra, que vai allanando a terra, vai desfacéndola. E despois o canizo, xa é para cotear e aplanar a terra, deixar a terra aplanadiña, para poder pasar a sembradora por riba e sembrar. Neste caso, a terra estaba moi ben traballada para poder sementar, moi movida, sen pedras, e nin mollada nin seca, no seu punto, e ben abonada, como debe ser, lista para a semente. E tras as vacas e o arado, homes e mulleres armados con angazos e legoñas para baixar os sucos e tapar a semente. Noutrora, nos regos que hai entre suco e suco, sementábase centeo ou avea. Facíase para ter alimento para o gando na metade do inverno e ademais servía para frear o crecemento das malas ervas polo medio do trigo. Outros anos sementaron só trigo, pero este, que xa é o terceiro, puxeron tamén uns regos con millo do país. E os nenos sen perder detalle de toda a maniobra, que hai moito que aprender. Por San Xorxe, que era o 23 de abril, porque daquela eran primaveras boas, xa se empezaba a sementar o millo. E con que se sementaba con isto? No, daquela non existía ainda eso. Este veo despois. Voleo, ese ainda veo despois. A principio, cando eu era rapaz, ainda era a voleo, que aquelo sí que era traballoso, Por que daba...? Porque despois para sachalo era malo de sachar. Claro. E había que saber rarealo. E menos mal que o trigo non hai que rarealo, porque xa veredes con que ganas botan a semente estas pequenas, e iso que están ben atentas ás explicacións e á maneira de facer dos maiores. Teño sementado moito. Os que non son tan rapaces, ainda hai moitos que non o viron, porque isto xa leva moitos anos que non se botou o trigo. Os rapaces non gustalle moito, pero non saben onde que vai. Menos mal que agora van aprendendo algo aquí, que leven algo de recuerdo. Todas nun burato enorme. Estos son buratos? Sí, son pisadas ao burato. Os rapaces están cheos de dúbidas, normal, e quen non? A lo menos saben que en cada burato dos feitos polo Sacho teñen que botar 4 grans, e contanos con coidadiño. Se seguiran facendo o mesmo traballo ata a idade destes homes, non hai dúbida de que terían a mesma maña que eles, porque non me digades que non é unha maravilla velos traballar. E pouco a pouco a leira vai quedando lista, cos sucos dereitiños e do mesmo ancho para que quede ben bonita, cos lombiños ben feitiños para que a auga da chuvia non faga pozas e estropee o cultivo, non descoidan nada. Na sementeira xuntábanse noutrora unhas 10 persoas. Os dunha casa ían axudar aos doutra e cada xornada de convivencia era unha pequena festa. Na leira había contos, risas e cantares, e para os máis pequenos era unha verdadeira ledicia. Había moita xente, podían axudar e ademais comíase ben e de campo, que era algo distinto de todos os días. Para os nenos que participaron nesta sementeira, a hora da merenda tamén foi unha aventura.
As cestas coa comida que antes levaban a cabeza as mulleres da casa viñan cheas de chourizos, moletos de pan de trigo e de millo, pandeiretas de sardiñas, queixo e viño do país. Un verdadeiro banquete que a maiores e a pequenos lles soubo estupendamente. Seguro que na casa non lle se vería tan ben como aquí, na testa da leira e co traballo ben feito. Para tan festijo Valja, para viño a medela, para tocar o pandeiro, vivan as da nosa terra, vivan as da nosa terra, ai la la la, ai la la la. Veñen e van, a viña fresquiña no tren da mañá, no tren da mañá, no tren da mañá. Ei veñen e van. Ahora non canto máis, que se me acabou a gracia. Esta pouquiña que teño, levo a pa miña casa, levo a pa miña casa. Ai la la la, ai la la la. Sabes canto tempo hai que eu non vexo un carro con todas as súas pezas? Ti sabes como se chaman as pezas do carro? Algunha? Vamos a dar unha clase de pezas de carro. Mira, as rodas. As rodas son 3 pezas. Sí. Media luna, ou sea, camba, mili e a outra camba. 2 cambas e un mili. As cambas son as medias lunas. Son as medias lunas. As cambas son as medias lunas. E o mille que é? E o mili é isto do medio. Esta parte, este todo ancho do medio. Ese é o mili. Isto é de... Ese é o ferro, a lámina. Eso é ferro. Chamábamos as láminas do carro. Lamia. Láminas do carro. Que palabra tan bonita despois. Bueno, o eixo Láminas do normal. carro. Isto é... Logo funqueiros. Fungueiros. Na miña terra son fumeiros. Funqueiros, non chamamos funqueiros. Esta zona... Esta zona do carro, todo isto onde vai todo? Ese é o piso do carro. O piso do carro. O piso do carro donde aí vai a cabezalla. Vai a cabezalla toda que ven. E isto daqui... Espera, a cabezalla que é o pau que vai hasta adiante. O medio que se vai de adiante a atrás, Sí. E logo estas chámase o chedeiro. O chedeiro. O chedeiro. Mira, alguén terá pensando, para que eran os fumeiros? Explícalle para que eran os fumeiros. Eses va para o toxo, cando se iba ao toxo, sacábanse das canizas e había co funqueiros. Xa está, as canizas. As canizas son esas tábolas que van polo lado. Claro. Que se utilizaban para levar outro tipo de cousas. Para levar esterco, terra, pedras ou covera. Cousa que podía caer polo lado. Que podía caer para o lado. E cando non, cando era toxo, erva seca. Ou erva seca ou eso, ou co funqueiro solos. Co funqueiro solos. A sementeira que víamos antes foi en maio, pero como na tele podemos facer voar o tempo, aquí tendes os veciños de Valga en pleno mes de agosto, dispostos a recoller o froito do seu traballo. Aí van, homes, mulleres e nenos armados de entusiasmo, fouces, cestos coa merenda e moito humor, co ánimo de segar todo o trigo que haxa na leira. Van cara ao pradiño, que é como se chama a leira na que sementaron. Pero, ai amigos, basta unha primeira ollada para notar que a cousa ten mala vista. Foi unha primavera moi chuviosa e hai tanta erva como a trigo, o pesadelo de calquera segador. Menos mal que esta xente nada lle pon medo. Ten moita erva. A xente colleulle medo. Hai moito que traballar, hai moito que facer. E que sei. E máis a xente animada está. Hai que separar a erva, porque senón isto que é, pudre todo. A erva está verde e o trigo está seco e pudre. Leva traballo, pero hai que facelo se queremos conservar un pouco o traballo que nós fixemos. O ano pasado, hombre, creo que eran polo menos 600 ou 700 kilos a leoría. Este ano hai menos. Salirán agora 150, 200 kilos por aí salirán, non sale máis, Pásame que para facer a festa despois que nada hemos de xuntar. Hasta que acabemos non marchamos. Oxe, ten que quedar acabado. É un castigo, este é un castigo. Como di José, menudo castigo. Sementaron unha variedade de trigo que é máis ben de montaña, moi baixiño, e a erva medrou máis ca el. Hai que separalos un a un. Claro que aquí hai expertos que, como a José, saben ben como hai que facer para adiantar.
E ademais, afortunadamente, son moitos. Non hai dúbida de que estes traballos unen os veciños. Une. Iso dá un... Porque a xente, xa ves, estáse toda aquí... parece que non é isto... É unha cousiña moi boa para a xente. Eu creo que todos eles o fan bastante ben, pero está aí bienvenido, que sabe facelo, Candita, hermana, tamén sabe cortar ben, están afeitas a facelo de antes. E temos o señor José Burés, o veterano de 91 anos, que o está atando, ese mallou moitos anos con manle e colleu moito trigo. Separamos, a erva vai quedar aquí queda así en montóns, e o trigo poñémolo, nós aquí que le chamámoslle muriquiños, para que se queden, para que o tempo o cure ben. Amárrase aí en moñiños pequenos, non? Entón póñense a secar, porque hasta ahora non se pode mallar, tal como está non se pode mallar, ten que ver o sol, hai que, por exemplo, poñelo así nós aquí chamámoslle en castelos, non? É o sitio que se viñera ao norte, e pos calor. Despois, unha vez seco, hai que poñer unha meda. Unha meda toda ben tapadiño, para despois mallalo. E antes de mallalo, hai que telo tamén uns días ao sol, para que o grano dé ben, a espiga solte ben o grano da espiga. Polo mes de defuntos é cando se debe de plantar, é a sementeira, non? Como é o día San Martiño, cada día se un pouquiniño. E por San Clemente, echas tu semente, esos son refrás de vellos. Entón, este trigo foi un pouco máis tarde, porque por culpa de aproveitar os rapaces da escola, non? Facemos esta actividade por culpa de señor nenos, o que facíamos antes, non? A ver, mira aquela nena pequena como está facendo moi ben. E facédelo igual, vale? Collede ben as cousas aí. E collede todo aí, veña as espigiñas, van as colleitas, as espigas. Queremos trigo. Mire, queremos trigo. É o trigo para o non sale do forno. Non sale do forno, sale daqui da leira. Mirade que aplicados están para que non se lles cole unha soa erva. Se non fose por esta actividade, seguro que estes nenos ao mellor non tiñan nunca na man unha espiga de trigo, nin saberían que é de aí de onde sae o pan que comen cada día. Eles teñen a sorte de que aínda poden ver en acción os homes e as mulleres que o fixeron sempre, que lles poden transmitir as técnicas que empregaban os seus tataravós, como esta tan depurada coa que José ata os monllos axudado por un simple pau. Impresionante. Foi esta unha seca complicada e minuciosa, pero serviu para que os nenos aprenderan que, aínda que as cousas parezan difíciles de entrada, pouquiño a pouco e botándolle ganas van quedando feitas como a leira, e que todos xuntos fan moito máis, e que os avós son incribles, só hai que escoitalos. Aquí non é terra de moito trigo, botábase pouco. Botábase aí para coller como un 100 de monllo de trigo, 200 ou máis. E ese trigo tiñámoslo reservado para as festas. Ai, amigo, o pan de trigo era para... Para as festas. O día da festa, levábase a moer o trigo e levábase a foriña á panadería. Ese non se cocía na casa. Ese levábase á panadería. E levábase unha taza de manteca, facíase un pan de manteca, bueno, que duraba por o pan de manteca 8 días por aí. Eso era mellor que calquer marisco. Eso era pan de festa. Ou non, José? Home, claro, daquela o marisco que non probaba.
isto que está aquí viña sendo o cuarto de baño da casa. Eran os lavados que tiñamos. Eran a palancana, e máis a xarriña de agua a lavar para arriba. E a toalliña limpiarnos, e iso era o lavado que había. E para bañarse? Para bañarse non a bañera. Non a bañera de ti. Non había onde bañarse. Bañarse, lavar os pés e medio corpo como por parroquias, que se dicía. Como se pusiera. En aqueles tempos sí que facía falta o cuarto de baño, porque viñamos no verán, a camiseta non se sabía de cor era. Pero a xente bañábase unha vez á semana. Claro, unha vez á semana. Bueno, as pernas, moitas veces dixeron, hai que lavar as pernas antes de ir para a cama, porque no verán ademais andábamos descalzos. Andabades descalzos? Descalzos, no verán descalzos. A xachar xa se andaba descalzo, todo o mundo descalzo. E no inverno casaba de zocos ou que? No inverno socos. Zapatos. Debíades ter os pés duros, Indeu unhas almosas de socos, de socos, que me daba vergonza. Ir de socos, pero... Por qué? Porque, claro, eu via que algúns iban de zapatos, pero nós tíamos que ir de socos. Eran tempos duros aqueles, era unha vida dura, pero tiña a súa parte divertida. Divertido, era máis divertido secada que hoxe. Por qué? Porque naqueles tempos estaba o monte así cheo de xente. Uns a cantar, outros a truxar, outros a falar, a reír. O sea, estabas traballando e máis divertido. Cal era a época do ano máis divertida? A sementeira ou no verán? E despois na malla. Na malla era máis divertida. Se cada parte do proceso do pan era unha festa, a malla era a festa grande, porque era no verán, e porque o tipo de traballo levaba a euforia e propiciaba a broma, e porque por fin ían ver o grande trigo do que ia sair o pan. E de novo a festa era para todos, desde os máis pequenos que andaban sempre xogando polo medio ata os vellos que observaban satisfeitos e axudaban no que podían. Antes de que chegaran as malladoras, esas máquinas maravillosas que alixeiraron a dureza do traballo, os encargados de mallar eran os homes, cada un armado co seu manle. Moitos destes males foron feitos para a ocasión, pero de José aseguramos vos que non, leva mallado moito. E aquí o tendes, con moitísimas ganas de entrar en acción de novo, dando exemplo de vontade aos máis novos e amosándolles como hai que facer. Preparadevos, porque un dos momentos máis agardados do ano está a piques de comezar. Manles en alto e aí van. Todos a unha golpeando trigo rítmicamente para desfacer as espigas e separar o gran da palla. De cada espiga sairán uns 20 ou 30 grans. Polo menos un será para a semente do seguinte ano e o resto para moer e para cocer. A malla era case como unha liga de fútbol. Os vos malladores eran auténticas estrelas e tiñan ata fans. Iso é porque mallar non era tan fácil. Había que ter técnicas, saber darlle o xeito e, ademais, estar moi entrenado para aguantar o ritmo dos outros. Vendos traballar, seguro que máis dun destes rapaces desexou ser mallador de grande. E sabedes quen aguantou como o primeiro? O noso José. De momento ainda lle dou algo, o xeito de mallar. A técnica xa que tiña era que había que doubando e a cair todos a un golpe. Non cair unha agora, outro despois. Había que ir todos a unha. Os malladores non sacaban a camiseta, a camisa sí, pero a camiseta non. A camiseta estaba empapada en sudor. As mallas, as que facíamos antes eran do día, desde a mañán á noite. Desde a mañán á noite, levaban o día completo, traballando ben. Porque mallábase primeiro o centeo, levantábase esa irada, botábase o trigo, mallábase o trigo, levantábase, despois había que botar a avea. Había avea, e esos eran os tributos que había. Da mañá á noite e así unha semana inteira, porque os malladores ían de casa en casa. Preguntar quen malla hoxe era como dicir onde está a festa hoxe, porque ali xuntábase toda a aldea, non faltaba unha cazolada para repoñer forzas, e boa falta facía, pensadio ben. Hoxe seríanos imposible aguantar este ritmo, pero daquela aí estaban un bando tirando e o outro seguindo, ata que non quedaba gran na espiga. Sempre os mesmos homes, e cando acababan eles, tocáballes traballar as mulleres, porque aínda había que escolmar e erguer o trigo. Os homes, cando acababan de mallar, chamaban mulleres a ella. Como chamaban? chamaban? Os homes, que din que as mulleres
queren ter o mesmo dereito que os homes. Non vamos a discutir eso, José. Bueno, xa, pois, en certas cousas sí. A muller vale tanto como o home, pero para as mallas non valía. Para as mallas a muller non existía. Vale. Eran os homes. Vale. Chamabades polas mulleres, entón que? Chamaban as mulleres a era. Non, habían as mulleres para escolmar. Escolmar, que é escolmar? Ir levantando frutos, sacudilo, para sacudir o gran. A parte fina, José. Tirar a palla para atrás. E facer un como. Mulleres a eira. Ao acabar de mallar, chamaban-se mulleres a eira. E viñan as mulleres. Despois collese polas pernas. Acordas tal mundo? Non era tirar para cima, que era meio collente polas pernas e arroz. Hasta te xuntaban a roupa que non se viran as súas partes, porque daquela non había pantalón. Non tiñamos a braja siquiera. Non tiña pantalón. E despois palla por riba. Despois palla por riba, non era así. Era así. Andábamos a rolos así, o home con a muller así. Era divertido. Era traballo. Tiñan cuidado, non se iba así de... Si ya pasábamos na malla había sempre a copa, cando se facía un descanso, unha copa de caña. Copa de caña, si era verdad. Despois había tamén viño, dabas un cubiño, partíase tamén unha xera de viño, para todos os que... É verdad, para que a xente tuvera un pouco de ánimo, porque senón a xente escapaba e non traballaba. A ver, Como nesta experiencia do que se trataba é de que todo o mundo coñeza en que consistía cada parte do proceso do pan, tócalles probar cos manles, os nenos e as mulleres. E ollo que hai algún que lle dá moi bo xeito. Despois de mallar chega o momento de escolmar, é dicir, separar o gran da palla que queda por riba. E despois, como di o dito, palla ao palleiro, para alimentar o gando durante o inverno, igual que cos fachucos que facían ao recoller a palla de millo. Este era un dos momentos máis divertidos do día, porque aquí traballaban xuntos homes e mulleres, e comezaba a xolda, os tombos, as risas. Facendo o palleiro pasaban o pipa. Pero coidadiño, Risa sí, pero sen descoidar o labor, porque era moi importante, niso íalles o sustento. E tanto empeño poñían nas cousas que ata competían por ver quen tiña o palleiro mellor feito. Nos non entendemos moito, pero este leva bo rumbo, non vos parece? Cantos amoríos saliron nos palleiros? Salirían, algún salirían. Algún salirían. Nos palleiros, nos muiños. Nos muiños. No monte. Unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña inteira, eso sí que é muiñada. Pero iso era con picardía. O muiño tiñamos cada 15 días. Cada 15 días nós tiñamos un día, outros había quen tiña medio, outros tiñan unha noite. O sea, que tiñas muiño cada 15 días e despois facías o pan, entonces cada 15 días. Cada 15 días. Pero aínda así estaba bo, non? Bueno, despois do receso tamén non sabía. Ir ao muiño supoñía andar kilómetros por camiños como estes, moitas veces de noite, cargados co saco de gran que a volta xa sería fariña. Pero a pesar desa dureza, é outro dos momentos que os maiores botan de menos e que queren que os nenos descubran. Por iso os levaron ata os muiños de parafita que restauraron no contorno da Fervenza, no río Valga, para que visen como antes se aproveitaban a forza da auga para moer. Claro que esta vez ou había pouca auga ou algún atasco na canle, porque non chegaba forza suficiente para facer xirar o muiño. E a forza puxeron aos nenos, así que non verían moi ben como se facía habitualmente, pero pasaron en grande ca experiencia e cas explicacións dos maiores. Estes muiños non eran dun solo, eran de varios. E viñan a apoiar o muiño, uns pola mañán, ou por día, outros de noite, por moi día e noite. Era divertido. Era divertido, claro. Pasar a noite ali, que luz encendida, a veces viñamos parejas, novios, en la farola. Que bonito é ver funcionar un muiño, aínda que sexa desta maneira tan pouco frecuente. Menos mal que antes non se facía así, porque cas mans ocupadas, desde logo, as cousas non serían iguais. Nin os amoríos, nin a fariña. A fariña máis fina? A máis fina sale toda polo pé do muiño arriba. Iso é o óleo? Iso é o óleo, ese aproveitábamos no inverno para facer papas. Ai, ese era máis rica. Porque ese non había que peneirálo para nada.
A segunda chamábase? A segunda a fariña, xa fariña. A do medio. E despois o último, o casco. Xa, un casco bravo. Ese casco quedaba na peneira. Caía a fariña e o casco quedaba na peneira. Ese casco iba pojando. As papas, agora que falaches das papas. Canto é que non tomas unha taza de papas? Oi, moito tempo, moitos anos. Xa hai moitos anos que non tomei. Estaban boas? Non ves que dicían 7 cuncas de papas de millo unha vella comeu. E recuncou. E tanto recuncou que a vella reventou. O corazón dunha pulsa que nos espera sin sar. Tiña chaca de merenda e cena para cenar. Ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, la, la. Vende por vai, vende más vacas, e non me vende los papas de los papas. Vende más cunca e máis lo cunqueiro, e non me vende los de tabaqueiro. Leo, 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 leo. Ella de casar con bello solamente por me rir. Ella de salir a la cama donde la pueda subir. Ay, la, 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 ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la. Vende por mai, vende más vaca, que no me vende los patos de las papas. Vende más conca, que lo cunqueiro, que no me vende los patos vaqueros. Leo, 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 leo. Isto servía para amasar. Para amasar a fariña. Botabas a fariña aí, e entonces que pasaba? Contanos. Aquí, ao botar a fariña botábase con agua a ferver. Agua quente. Agua quente a ferver. A ferver. Sí. E entonces, como estaba moi quente, porque a masa gramábase toda cas mans. Pero isto aquí se chamaba, isto é para empillar. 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 Collíase a masa así, a irla mezclando coa fariña e deixala así media dura, para que fora collendo lija a fariña. Sí, iso era cando estaba moi quente, non se podía tocar cas mans. Non se podía meter as mans. E logo despois anunciaba un pouco, sí, que despois xa jamada cas mans, ben jamada, e facíase a masa, e a masa despois xuntábase toda en a metade da artesa para un lado. Sí. Todo para un lado. E esta se lle facía, facíanlle sempre unha cruz. Sí, facíanlle unha cruz. Era a costumbre, o que amasaba, facíanlle unha cruz á masa. Ainda hai mulleres que ahora cando amasan para facer unha empanada ou un molete, ainda lle fan a cruz por riba. Miña de aí da costume. Facíanlle unha cruz á mesma masa ca man. Mirade que guapos están estes rapaces vestidos de panadeiros con gorro e mandil. As aboas do concello encantadas de velos así e de explicarlles como é isto de facer o pan, algo que na casa xa é moi raro que vexan. Por iso se asombran ao ver como a masa, que primeiro queda pegada nos dedos, chega a coller xeito de pan en poucos minutos, despois de gramala con forza e de darlle uns cantos golpes contra a mesa. O pan de millo amasábase con mestura, con centeo para que a masa ligase e non se desfixese tanto unha vez cocido. Nalgún tempo ter pan era unha fortuna, e non digamos pan de trigo, este era tan especial que se levaba a cocer á panadería. Cando rematan de amasar as maiores facendo a cruz, como é precepto, tócalles aos pequenos. Repártenlles o seu pouquiño de fariña, de auga, de ovo e de manteiga para que experimenten eles. E as cariñas que se lle poñen cando conseguen facer estes boliños. Agora non queda máis que levar o pan ao forno e a cocer. Antes, cada casa tiña o seu forno, pero non todo o mundo podía cocer, como nos contou José, porque houbo tempos de moita fame. O pan ia se cortar ao forno para comer. Ai, sí, como isto? Para cortarlo, para comer ao día. Cada vez que quixera pan, ibas cortar un cacho de pan ao forno. Porque era un pan enorme, entón. Un pan inteiro. Era un pan solo? Un pan solo inteiro, un pan inteiro. Unha bola xigante. Así como unha bola todo. Estaba o forno cheo, hasta a porta. Que para cocelo había que tapar a porta con barro,
ou ás veces con bosta do campo. En cada canto se facía unha cocedura de pan. A cocedura duraba 8 ou 15 días. A cocedura de pan. O pan ese tiña que durar 8 ou 15 días. 15 días? Sí, 15 días. Ao pasar 8 días ou así, cortábase co cuchillo e levantábase o pan por lados. Para que se aireara, porque despois terminaba por pudrirse, claro. E como comiedes? Con que? Porque claro, cando xa estaba valorento... Aí sacábase, limpiábase o podrido e despois o resto para botar no caldo. Miña sogra máis a túa trataron de coser. A leña estaba no monte e a foriña por moer. Mira como iban a coser. Había outro que decía: sempre ves cando o peneiro, se viñeras cando amaso, levaba o bolo inteiro. E despois de tanto traballo, por fin chegou a festa, grazas á iniciativa da Asociación Cultural Aira e do Concello do Valga e a colaboración dos maiores da Asociación Exentiva, as Mulleres Rurais Albor, a Asociación Asmivalo e os colexios, fixeron unha gran festa para todos e cumpriron os seus obxectivos. Os pequenos aprenderon a divertirse de outro xeito e os valores do traballo en común, da convivencia, do respeto aos maiores e á natureza. E os maiores disfrutaron lembrando outros tempos, aprendéndolle o que saben os máis novos e descubrindo que esa sabedoría e eles mesmos seguen sendo útiles para a sociedade moderna. E, sobre todo, pasaron o ben. E fixeron pan, un pan cheo de cousas boas, de sabor, de alegría e de futuro. E fixeches na malla? Intentín darlle con malde, pero que pesaba moito, non podía con el. Oh, que enclenque! E que foi a parte que máis te gustou? A do muiño. Por qué? Porque tuvamos que darlle camán porque non había agua. Probaste o pan, polo menos? Sí. Que tal está? Riquísimo. Mellor que o do súper, ou non? Sí. Ti que aprendeches? Eu de todo, como se mallaba, como se sementaba e tamén o do muiño. E foi chulo ou non? Sí. Co proceso do pan, todo ese proceso de sementeira, de recolleita, perdeuse, bueno, pois unha serie de labores que xa non se fan, pero perdeuse moitas máis cousas. Eu penso que o que din eles, sobre todo, tamén que se perdeu a parte do descoñecemento que se ten na actualidade é o tema da xuntanza. O que antes para eles a labor do campo era traballar, pero ao mesmo tempo xuntaban os veciños, din eles moceaban, cantaban, era unha festa, traballaban, pero asociaban tamén o que era a diversión. Bueno, pasáchelo ben entón recuperando a muiñada, a sega... Eu, para min, iso é unha cousa que me gusta. Que eu levo dentro porque de toda a vida. Cando un pasou por todo eso, como vive a vida de agora? Porque agora temos de todo. A vida de agora é unha vida de señores. Agora, vívese a corpo de rei. Comese ben, vístese ben, agora acabaron os socos, agora hai zapatos. Que custaba ter un cacho de pan, Moito. Pero vos sabedes que os nenos de antes participaban, traballaban todos. Sí, era vir do colexio e a traballar. Que é máis divertido? A ver, que é medio dos tres? Facer a malla ou a Wii? Facer a malla. Facer a malla. Facer a malla. Señores, olvídense da Wii. A partir de agora poñan os rapaces a mallar na eira.